Non somos un café ni un restaurante, preferimos chamarnos espacio gastronómico, un espacio propio no mercado. Para non estar no mercado significa tradición e localismo, e dese xeito naceu un poquinho a idea. Vimos 6 postos no mercado antigos onde había señoras que vendían bazas a casa, outros vendían froita, outros vendían zapatillas, e a nos ocorreu desmontar esta historia. Nós intentamos optimizar as horas, o que facemos é dunha hora a outra somos taberna e de outra pasamos ao restaurante dunha única mesa. Echamos os domingos de luz e a partir de aí funcionamos de 12 a 3 e de 7 a 10 hora de viño, momento informal, somos taberna, podes tomar un viño, sempre viños só galegos, aquí só traemos un produto galego, non hai Coca-Colas, non hai Riojos, ni nada que se pareza. Aquí, viños das 5 de os, cerveza e agua, e non vamos máis alá. Eso facemos de 12 a 3 e de 7 a 10. E iso compensa tamén cos platillos que facemos cada día. Temos un concepto que nos chamamos cociña miúda, que é máis parecido á tapa, pero sen selo. Mini platos que cambian cada día en función do que topamos no mercado. A partir das 3 e a partir das 10 o conto cambia e convertímonos nun restaurante dunha única mesa. Nesta mesa, 12 personas, baixo previa reserva, pactan con nós canto queren gastar, que non queren nin poden comer, e nós, en función do que esa mañá topemos no mercado, preparamos un menú. Isto un poquinho así a nosa historia. Sempre son menús de degustación a cegas, incluso para nós, ni nós mesmos sabemos o que ímos facer ata que chegamos a mañá ao mercado. Entón, para nós é unha sorpresa, pero para eles tamén. Por eso lle preguntamos se hai algo que non lle guste ou non poidan comer, non? É importante, porque se non lle gusta o bacallao, se son alérxicos aos crustáceos, pois temos que ter cuidado con esas cousas. É un ritmo de vida, para nós moi divertido, e temos aí facemos unha especie de cociña gamberra, non? Nós o día a día nós é moi rápido, non? Todas as mañás, ás 9 da mañá, cada un por separado vai ao mercado, vemos o que hai, quedamos aquí, tomamos un café e vemos que biche tú, pois eu vim, pois que había unhas navallas estupendas, vin que dúas merluzas que no posto tal que estaban espectaculares, e vendo as reservas, pois nós o que íamos facer, anotamos o que vimos e preparamos o menú a medida. Nós somos placeiros e sentímonos como tal, somos como eles, entón, o que facemos cada mañá é ir a xunto deles, en función do produto fresco que eles atopan, nos mercamos. Non temos neveras. Ao final do día, o que temos que acabar todo o que temos na casa, porque non temos capacidade de almacenamento, stock cero. Estar no mercado, o que dicíamos antes, é localismo, é producto da terra, de Galicia. En ese caso nos dicíamos, temos pouco espacio, 26 metros, non podemos ser un bar ou uso, pois vamos a especializarnos en que? No produto da terra, viños galegos, cerveza, auga, e só produto, ou 100% de ingredientes que só sean galegos. Un pouco marca de origen, un pouco clave do éxito. Sobre todo temos azeite